Sancho, Anxo González Guerra. Boa noite. Ele é filólogo, sobre todo é un amante da nosa cultura popular, un coñecedor destas expresións das que esta noite lles pedimos a vostedes a súa colaboración. Bueno, ten aí editado un enorme traballo sobre este asunto e un blog moi interesante, moi entrañable. O seu neto Aldán ten que estar encantado. Sempre, sempre. Porque Aldán estará venando nos esta noite, non? Xa estará dormindo. Estará dormindo, me cacho. Bueno, pois dicirlle que ten un neto que é super avó, porque dirá, cantas cousas sabe o meu avó, tan lindas e bonitas. Bueno, vamos a ver, Anxo, os animais hai que falar con cariño e con respeto, iso para empezar. Certamente, cando éramos nenos e íamos coas vacas polo prado, Sí. o que máis nos gustaba era que nos dixeran a fala, neno, a fala, porque iso era que volvíamos para a casa. Entón tiñamos que afalarlle ás vacas. E afalarlle é decirlles palabras para movelas, para leválas dun sitio para outro. E tamén nos podían decir, mañá tes que ir chamar as vacas para arar. E E chamar as vacas é case parecido, poñerse diante delas e guialas, manexalas, pero sempre con palabras, con voces. Por iso temos moitas palabras específicas propias para mover, para manexar os animais. Sobre todo, para manexar o gando máis importante na casa dos labregos, que era a vaca. Claro, porque a a vaca facía os traballos, sin dúbida. daba o leite, daba a carne. Claro. E hai un libro interesantísimo que escribiron un veterinario, Pedro Benavente, e un filólogo, Jesús Ferro, que é o libro da vaca. Nese libro están todas as expresións, os costumes. Sí. Vamos a aproveitar además para mandarlle a Jesús Ferro Rubén, moi amigo do programa, un gran mestre, sobre todo un gran mestre, e un bico moi grande daquille que enviamos unha aperta. Ele é un dos grandes vos e xenerosos que ten esta terra. Certamente. Grande de verdade, a Pedro Benavente tamén, un saúdo por ese magnífico traballo. Bueno, vamos a empezar, se lle parece. Vamos a estar. Eu vou facéndolle algunha, por exemplo, para chamar a vaca, non? Para chamala, sí. Como chamaríamos a vaca? A ver, pensemos que, por exemplo, o señor Galloso ten unha vaca preciosa, unha vaca bonita que lle chamamos Linda. Linda, vale. Linda. Perfecto. Entón, para manexala, para chamala, decimos, toma, Linda, toma. Moi ben, así con esa seguridade, pero con esa ternura e sempre con cariño. cariño. Moi ben. Por exemplo, para animala. Para animala, para que se mova, sí, decimos, sí. Linda ve, ándale, eili. Vamos pillando, estoy que deixalo todo grabado, para depois repasalo co mestre Anxo. Para tornala. Para tornala, cando queremos que vaya para outro lado, que non vaya para ali. Hai que tornar a vaca. Entón decimos, parece inglés, go Linda, go. Go Linda, si hai Ou temos. tamén, Linda to Linda. Moi ben. Isto, digamos, que é xenérico a toda Galicia ou isto son falas? Eso cambia Sí, moito dun cambia sitio a moito, outro. cambia Ainda que hai palabras como to, Sí, que pode vir do tornar, para evitar decir Abreviación. to, e o go curioso. ou hou tamén se di por moitos sitios. Cando vai unha vaca camiñando, vai traballar, para que pare. Para que pare, Sí. entón decimos ya, a túa Linda, decimos, hoa Linda. Que para. E para, case sempre. Exactamente. Depende como se levantara ese día. Eso tamén. Para que vaya cara atrás, porque claro, cando están co carro hai un manexo moi específico, aí hai que manexarlo ben. Exactamente, están as dúas a xugada para que vaya cara atrás, decimos, fea Linda, atrás. Que curioso. Para que se achegue a outra vaca, Claro, hai que para xunguilas. xunguilas. Exactamente. Xunguilas. Hai que, exacto. Entón, ten que deixarse achegar e díselle, ponte Linda, ponte Linda. Jesús. Para que dé a volta cando andas arando. Claro, é dicir, un chego final do rego, hai que Claro. ir pa... Hai dúas palabras, unha que entendemos todos que é, volve Linda, volve. E a outra podese dicir, go Linda, ua. Que curioso. Para que se acerque aos valados cando andan arando. É dicir, Claro. claro, Para que non quede nada sin arar, hai dice, que chegar a todo valado. arrima Linda, arrima. Se é unha becerra, Se é unha becerra, as becerras como son sempre están rebrincando, hai que chamarlles a atención. e falaselles de outra maneira. E dixelles, chicato. E para saber se está en celo, Eso é importante, porque hai unha palabra que se lle decimos e logo dependendo de como reaccione a túa Linda, xa sabemos se hai que levála ao boi ou non. e E esa... díxelle, bush. E como reacciona
Pois se non reacciona nada, Non podes hai- estar tranquilo. Non hai que ir, pero se reacciona hai que ir ao boi. Se reacciona, Como era a palabra outra vez? bush. Bush. E para, hai antes Luis Caruncho, non sei se os coitaches, que dixo unha para que beba a vaca. Sí, moi parecido. Exactamente. Sí, é unha das variantes. Decía, goch. Claro, porque temos que levar a vaca a un sitio onde non hai auga, entón hai que lle dicir que beba. Lévala onde unha fonte e dille, aguch, ou aguiche linda. Eu dixenlle antes a Anxo, dice, mire, vou levar unha ficha porque, claro, preguntarche todos estes comportamentos, xa non, dice, ti quereras ter unha ficha tamén para saber cales son. Dice, no, a mí pregúntame, eu xa... Unha enciclopedia total. Bueno, vamos a ver. Mira, e os porcos? Os porcos... Para chamalos. Os porcos é un animal tamén moi importante, xa sabemos, pero como o porco está sempre ali na corte, pois necesitamos poucas palabras. E, por exemplo, para que non se movan ou para que non se boten para atrás, decimosles cash, ou ben cho, Correcto. e para chamalos, quino, Quino, era eso, coche qui. É un clásico. E para que se aparten. Eso, para que se aparten o cash. Pero logo hai unha palabra moi bonita que é que para que a porca Sí. se deite no chan e os porquiños podan mamar, Sí. díselle, chua, bonita, chua. Ah, mira que lindo. Claro. E as galiñas, as pitas, como se dirín? Para escorrentar, por exemplo. Para escorrentalo. Sí. Isca pita. Para chamalas, para que Para veñan. chamalas xa o dixeron por aquí. Churras, Churras, chichiña. pitas, churras. Churras, se Ah, botarlles eso, así. eu teño feito eso tamén. E as ovellas, vale. As Para ovellas- chamar a unha ovella. Para chamar a unha ovella a súa fala. Bé. Moi ben. Pero para escorrentala xa o dixo alguén por aí, chamase pericas. To perica, to perica. Esta, pericato. Pericato. Perica. Inglés non falarei, pero desto, cuidado. Os cabalos e eguas e burros, por exemplo. Os cabalos tamén ten Para chamalos. para chamalas. Toma. E para que anden? E para que anden, darlles unha palmadiña e dices, arre, E para que paren? xo. E para que ergan a pata e lles poñer a pexa solta? Si, aquelo que se lles Sí, ponía antes para que exacto. non saltaran os balados, a pecha. Sí. Pois dices, alza. Anda, mira. E se levantan a pata. Levantaban a pata. Bueno, vamos a ver, se todo este idioma ao final falla, que pasa? Se non nos fan caso, que? Sempre fan caso. Sí. Eso non repítese.